Ante o alto prezo dos combustibles e as manifestacións dos transportistas, o Goberno Central decidiu tomar medidas e bonificar con 20 céntimos cada litro que se encha. A medida xa entrou en vigor e no primeiro día as gasolineiras atopáronse con moitos clientes, pero tamén con problemas informáticos a hora de aplicar os descontos. A xente estaba esperando a este desconto, como é natural, co precio tan elevado do combustible que había últimamente, os depósitos estaban bastante vacíos, isto é a tormenta perfecta entre que a xente colapsase esperando a encher o depósito e que os sistemas informáticos non funcionan todo correctamente que deberían, pois hai aglomeracións, colas e problemas. As gasolineiras manteñen nos paneis os prezos actuais da gasolina e posteriormente aplícase o desconto aos usuarios a hora de pagar. Os problemas viñeron ao aplicar esta bonificación. Pois o sistema informático hai que modificalo porque o precio do monolito que temos aquí detrás e o precio do surtidor ten que coincidir, entón hai que, para facer o desconto, hai que pagar sempre na tenda e o sistema informático é que aplica o desconto. Ten que facer o cálculo e aplicar o desconto. Dos 20 céntimos que se bonifican, 15 son subvencionados polo Estado e os outros 5 os asume a gasolineira. Dende as estacións ven ben a medida, pero piden axilidade ao Goberno para realizar os pagos. De non ser así, moitos pequenos e medianos negocios veríanse obrigados a pechar temporalmente ao non poder asumir este desconto. En España, o 70% das estacións de servicio son pymes ou micropymes, co cual a capacidade financiera é moi limitada. Entonces, soportar estos descontos que son fixemos un cálculo entre 1.000 e 2.000 euros por estación e día, estamos falando dunha cantidad significativa que moita xente, por desgracia, non pode soportar. O presidente tamén quixo desmentir as acusacións de que as estacións estaban a subir os prezos para asumir esta bonificación. Eu creo que isto fai moitísimo dano ao noso sector, isto non é verdade. Podedes comprobalo na páxina do Ministerio, porque nós estamos regulados, somos o único sector donde os precios que nós temos no monolito están nunha páxina pública totalmente, que pode acceder calquera persona e se pode comprobar nos últimos meses de que o 99%, diría eu, das gasolineiras non repercutiron esta baixada para hoxe subila, non? O sea, non subiron para hoxe baixar, quero dicir. O presidente matiza que de facer o contrario estarían cometendo unha estafa. Asegura que as estacións están a favor da baixada dos prezos, xa que iso supón que máis xente vai a encher os seus vehículos. De feito, hai gasolineiras que ofertan descontos máis grandes que o bonificado polo Goberno.